A toxina impide aos mexilloeiros rematar outubro extraendo o produto das bateas. Este ano está a deixar un bo número de mexillón colleitado e de calidade. O 2025 está a ser un ano bastante positivo para o sector bateiro. A produción de mexillón nas bateas galegas está a ser elevada, ademais de contar cunha alta calidade do produto. Sen embargo, na ría de Muros en Noia, a extracción tivo que deterse pola presenza de toxina nas augas. Xa que a principal época de retirada... O mexillón, pois esta semana acaba de pechar, é dicir, creo que na ría só está aberto o que é o polígono da Creba, que é Noia A. Muros A, Muros B e Muros C, pois pecharon os tres polígonos, e, bueno, supoño que sería un fastidio. O que pasa é que eu creo que a maioría agora xa quitou bastante, e xa non debe ter moito material, pero estaba quitando o material, parece ser que o mexillón que estaba ben, que era bo, e estaban quitando o produto e estaba yendo moi ben. E de comercialización son os meses de setembro e outubro, e debido á súa calidade estabas a vender para fresco e tamén... Para a conserva, sí, de feito aquí véndese moito, cada vez véndese máis para fresco, pero estas semanas atrás estaban quitando para conserva, porque salían os camións cargados de mexillón para conserva. Parece ser que o rendimento que lle era bo. Pasa que, bueno, agora pechoulle, non sei como escollería, pero supoño que a maioría xa vendería prácticamente todo a estas alturas do ano. Ademais, este ano na ría de Muros Noia a toxina non fixera acto de presenza ata o de agora. Entonces, bueno, creo que lle foi bastante ben. O polígono, sí, sobre todo Muros B, que o polígono este de aquí ten, sí, ten 100 e pico bateas, entonces é un polígono grande, e bueno, estuveron quitando moito mexillón, sí. Algo que tamén repercutiu de forma positiva en Muros ao rexistrar un maior número de camións e persoas que se achegaron ao municipio por traballo e que impulsaron tamén a economía local.